Vou ler un poema de Luís Seoane de Fardel do Exilado, A ponte de Brooklyn. Traballábamos silenzosos, espidos de coscós, coas pas aseixadas e coas picarañas, amuados, gotexando suor, escorrendo na lama, nos terrós, caíndonos na auga xiada do río, enlameirados. A dor facíanos estourar as testas, mais esmacelados axuntabamos moreas de terra, de area, de pedras. Folgabamos cada 10 minutos e voltábamos ousados ao traballo pra ponte de Brooklyn sen arredras. Podíamos ficar pra sempre tolleitos e tamén morrer, como aconteceulle no noso equipo ao compañeiro escocés Kirkland sen que o poidésemos acorrer. Foi cando saíu de présa o deixara a campá dianteiro. Caíu logo no chan, estoreceuse nun marterio, engruñouse rebulindo corpo, pernas e brazos, alagándose en escumas e sangue. O estranxeiro deixou na ponte de Brooklyn os derradeiros azos. Resistín este traballo 20 xornadas, 2 horas cada día na campá encerrado. Perdín o ouvido nos 20 días. Aosadas, gañei 140 dólares. Deixeino traballado pola febre, polas dores, xordo, escuellado. Alguén dixo: «Oh, cantos resos emigrantes sofridos fican pra sempre baixo as correntes deste río marelado pola grande ponte de Brooklyn, orgullo dos Estados Unidos».